A que temos preparada, A que temos preparada hoxe para acompañarvos con comedia, con alegría e con música. Con música xa veredes, moi especial, Vamos con Nicolás Maduro. Empezou malo ano Nicolás Maduro, Sin embargo, xa non se sabe xa nada dele. O sea, isto vai tan rápido que xa Nicolás Maduro, onde está? Empezou o ano moi mal. Aí o vedes, co chándal. Menos mal que o colleron estaba en chándal. Porque parece ser que o colleron cando estaba na cama. O normal na cama non é estar con chándal. O normal na cama é estar con pixama. Entón, imaginade, si esta famosa foto, que xa é icónica, fora así. Parece que colleron a Tonecho. Pois sí, aí o vedes. O 3 de xaneiro entraban na súa casa ali en Caracas os Delta Force, a Forza Delta, a élite do exército americano. Cuidado, que esta xente non anda con caralladas, mira pa aí, para sacar a pasear ao can van 7, Tamén che digo eu, pode ser unha cuadrilla de cazadores de quitiriz, perfectamente, pero son os Delta Force. Parece ser, dice, que puderon capturar a Nicolás Maduro tamén gracias a que alguén que traballaba con el na súa casa, que o traicionou. Sí, o que se chama que había un topo, unha toupa. Había unha toupa. O meu veciño sabedes que mata as toupas en terras vivas. E non dá acabado con elas. Non sei que pasa que non acaba. Sí, ese é o que se dice. Dícese que alguén dentro da súa casa que quería a recompensa, que había unha recompensa do goberno estadounidense e que falou ca CIA e a partir de aí, gracias a ese traidor, gracias a esa toupa, puderon coller a Nicolás Maduro. Nós temos máis información e esa toupa que traballaba dentro era un chaval de Carnota. Un señor de Carnota que traballaba ali para Nicolás Maduro. Nós temos as imaxes en exclusiva do que pasou esa noite. Esa noite que colleron a Nicolás Maduro, esa noite do 3 de xaneiro deste ano, vámoslo recrear fielmente. Todo o que van ver está perfectamente documentado. Non tedes máis que ver a Nicolás Maduro! ¡Carmen! ¿Qué tal, señor presidente? ¿Cómo quero café? Revolucionario e bolivariano. Xa, moi ben. E a vaca solteira tamén, non? Moi ben. Pois aí vai, cafeciño, quentiño, Aí vai. Tome Carmen. todo. Dígame. Canto levades traballando comigo o teu home máis tío? Aí xa vai pa 22 anos, Nicolás? Quero vos moito, Quero vos moito. A ti é Eladio, Nos a usted, presidente, nos a usted. Toma un café quentiño, toma un café que é bolivariano. Por la mañana café, por la tarde ron, ya estamos en la calle, sal de tu balcón. ¡Hombre, don Nicolás, muy buenas noches! Boas noites. Buenas noches. Ai, pensei que era Nicolás, pero é Joao Simões. Que tal, don Nicolás?
Ainda está de pé, presidente. Hai que ir para a cama, Bueno, Hai que ir deixa para a ahora. cama. Está tomando un pouco leite quente. Moi bien. Que leva na orella? Que leva na orella? Nada. Anesta. Nota. As gafas, levo. É que está xogando o Deportivo. Bueno, xogando. Está no campo. E está aí, estou seguindo o partido. Sí. Nada. Quero vos moito, Moi bien, moitas gracias. Quero vos moito, de verdade. Nos a usted tamén, pero xa mañá xa nos conta mañá con outra... Xa mañá nos conta, vale? sí. Veña, vamos para a cama que vai vir o... Vamos para a cama, pero primeiro deixo que toma o leite, que tamén deitarse así sin nada no estómago parece que non é bo, verdad? Moi Nin bien. revolucionario nin bolivariano. Sí. Prefiero vivir de pie que morir de rodillas. Creo que é ao revés, creo que prefiero vivir de rodillas que morrer de pé, pero bueno, usted como queira, usted que fai o que lle dá a gana, usted fai como queira usted, non hai problema. Eu creo que Hugo Chávez dicía ao revés, pero... Peace, Que? peace. Pis. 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 Paz, sí. Eso dixa yo aos americanos, que están envenenados, os americanos. Peace. Pis, paz. Sí, fai falta paz, verdad? Pis. Pis Padilla. Que teño ganas de mexar. Pis, sabe? Coño, pois vaya, presidente. Non pode aguantar así. Que culito ten o presidente, Que andades ao jabalí? Que vades mexar con el tamén? O que a ver, vade con el, se vai mexar, a ver a que ir con el. A ver se vai caer a romper unha perna ou algo. Carmen, Que? que ten que estar ás 10 na cama o presidente, que ás 10 ten que estar na Ten cama. que estar na cama, pero terá que ir mexar, non vai mexar por ele. Xo sei, joder, xo sei que sí. Veña, nós cobramos os mellor dos americanos. Sitúate. Dixeron que ás 10 tiñamos que ter na cama, vale? Mira que hora é. Ás 10. Veñen ás 10. Xa ás 10 me dixeron os americanos. Ten que estar na cama ás 10. Entramos, lo extraemos e nos lo llevamos. Ás 10. Pero virán cenados. Ás 10, dixeron. Pero os americanos virán cenados. Por que cenados? Os americanos virán cenados. Pero que che importa se veñen cenados? É unha operación, eles entran, coño, non lévano. Que cenados? Porque a mí non me costa nada facerlle unha tortilla, non me leva nada. A que? Os americanos. Por que lle facer unha tortilla aos americanos? O sea, cobrámoslle 50 millóns de dólares, voulle cobrar aos ovos tamén da tortilla. Onde vas? Que queres? Voulle facer o que sei, trae unhas galletas para os americanos. Pero que galletas, nin que galletas, pero son a Delta Force, esa xente non come galletas. Non come galletas? É o Delta Force, esa xente come o que non come naide, coliflor. Son capaces de comer o que queiran. É terrible. Bueno, pero tamén me dá... Están amaestrados, están adiestrados. Pero dame unha tortilla fajo, ya que non me leva traballo ningún, pero quereránlle cebola ou non? Sí. Watching I, watching me. I want it, wait, I want it, Jane. I call win. Welcome. Pasade moda de Puerto Rico. Joder, que estás deseditado, pues yo de moda de Puerto Rico. Claro. Me está falando de Wisconsin. Yes. Yes. Yeah. Tiffany is mexando. Tiffany is pissing. Que está casado o americano. Por qué? Tiffany é a muller. Tiffany chaman ya Maduro en clave. Tiffany. Por que chaman Tiffany? Tiffany is... Es mexando sentado. Sit down, mexing. Sí. Vale. Cando entren, acórdense. Está na cama. O que está na cama. Está co chándal. Bien. ¡Feliz año! Hay que decirle, o sea... Que feliz año, lle dice. Por educación. En Estados Unidos non hai Navidad, nin feliz año, nin hai a festa do cocido de Lalín. Que sabes, tío, que hai? É outro país distinto. Pero por Non si hai nada. acaso, hai que... Sí. Yes. Delta Force. O Force Delta. Sí. Avísolle seu. Que sí. O Force Delta Force. Yes. Aguani.
o Ford... Que son o Delta Force? Sacaron agora os de Ford, despois do Ford Focus, o Ford Delta. Ford Delta. Sí, moi bon. É como o Ford Orión, en paz descanse, pero máis ancho de cu. Non había como Score, O Score, Ford Sierra RS Cosworth, ese andaba moi ben. Pois agora é o Ford Delta. Ford Delta. O Delta Ford. Onde va? Onde vas? Onde vas? Que hai que estar para a cama. Estáselle desprendendo o bigote. Usted terá alguna enfermedade. Que lle fixestes no baño? Que che fixeron? Pero que lle fixeron para que lle caiga o bigote? Pero que se lle fai a unha persona para que lle caiga o bigote? Onde vai? Hai que ir para a cama. Hai que ir para a cama que ven... Hai que deitarse. Olvidouseme levar os dentes. Vaya por Dios. A la revolución con higiene, Sí, siempre. señor. Siempre. Con dentífrico, sí. Sí. Sí, con madreja rata negra, sí. No, que frío, ni que frío. Non traigan chaqueta, que isto é Caracas. Isto é Venezuela, aquí non fai frío. Si van a Groenlandia, que poñan jersey, alá sí, Joder. Sí. Tiffany está lavando los dientes. Washington. Sí. Vai ahora para a cama. Yes, all right. Ok. 50 millóns, os 50 millóns xa están ingresados. Faigan 2 bizum de 25 millóns cada un. Sí. Con quen ti falas? Entonces le vamos a dar para rayos para el jueves, ¿vale? El jueves consulta de rayos. Vale. Estaba dando para Bueno, pois nada. rayos, para placas. Xa tomou o leite, non? Veña, vamos para a cama. Vamos para a camiña, Veña, Non Nicolás. serás 10, vamos a ir para a camiña, Nicolás. Sí. Nicolás! Antes de deitarme, quero ir dar o meu paseo. Pero se fa, pois, Dios mío. Era un paseo, pero ora está xiando. Ahora que hai unha xeada criminal que me teño que tapar o limonero, que me vai papar a xeada. Non podo ir a pasear agora, hombre, que son as... Mi madre querida. Quero vos moito. Sí, pero é outro día. Hombre. Quero vos moito, Dios mío. Quero vos moito. Veña. Nós tamén che queremos moito. Sí, non, muchísimo, é unha cousa Bueno, loca. pois Sí, veña, sí. vamos dar un paseo. Vamos dar un paseo ao Lago do Maduro, veña, vamos. Veña. Solo me podo fiar de vostede. Sí, como máximo, como moito, non hai... Sei que vos non me vades fallar. No. Pode confiar, verdad? Pasa nada. No, non lle fallamos, no. Teño unha idea. De todas maneiras, si pasa calquera cousa, o que non pode haber é rencor. Verdad? Teño unha idea. Mira a Pantoja. É que- Bueno, non é bon exemplo. No, pero que o rencor non se O rencor non se vai a ningún lado. No. Pero xogamos mañá un futbolín que teño hueco na miña axenda revolucionaria. Mañá é outro día. Que sabe, mañá, eu que Daqui a sei. mañá... Pode che vir unha psoriasis ou... Sí, calquera cousa, Unhas almorranas. Ou venche, mira, veñen os Pixie Dixie, veñen detrás tamén. Non che deixan a mí. Vamos disfrutar hoxe. Mañá é outro día, Nicolás. Mañá. Canto vos quero, E nós a Pero ti. quero vos moito, de verdade, Nós tamén che Quero vos moito. Nós tamén. Pero tranquilo, non hai que poñerse nervioso, tranquilo. Disfruto hoxe do día, deítese tranquilo. E mañá, quen sabe mañá? Ai, Mañá, mañá. a mellor levanta. Hoxe estamos aquí, mañá estamos en Nueva York. Eso, Quen sabe? quen sabe como é todo. Ora o que hai é que irse deitar. Sí. Vale, presidente. Ten o chándal planchado no armario, vale? Se lle fai falta de noite ou algo. E xa está, que ahora refresca, Ahora non que lle colleu frío fai ahora. frío, ahora de noite, sí. Ahora, a esta hora xa... Mira, meteron yo de lo Mónaco, Sí. O colchón, sí. Tes falla Muy aí... bien.
Pero Métase. descálzome. Nada, só Métete calzan ahora os americanos, non se preocupe. Métase. Métase aí. Métase aí. Aí. Veña, Non se mova. Rápido, Tápese así. que han de estar a vir. Tápese aí quieto aí. Aí. han de estar a Aí. vir, xa han de estar a vir. Non me meto o brazo por debaixo da almohada para dormir, que se lle durmo o brazo, vale? Durmame así. Quen vai vir? A ver, quen vai vir? Vai vir Melchor, Gaspar e Baltasar. Van vir. Os tres. Van vir os tres. Melchor, Gaspar e Baltasar. Os Reyes Magos, que dirá usted? É 3 de xaneiro. Pois adiántanse. Sí, porque a ver, o caer o Jueves Santo. Ah. Jueves Santo caeu a martes. É que Jueves Santo caeu martes este ano. Corres a Cuaresma. Entón córrese, corre a Cuaresma, Sí. e entón Carnaval é en agosto. Ajá. E o cocido de Lalín? Can? E miércoles de ceniza é o lunes. Entonces cambiado completamente e agora veñen Gaspar, Melchor e Baltasar. Mira, aí veñen as majestades no helicóptero. Onde va? Onde va? Onde va? Que non lle deixei os calcetís na árbore. No. É que é imposible. Harry vai, Harry ven, sí. Mira, Tiffany anda dun lado para outro. Non hai maneira de agachar, de collelo. Non está na cama. No, está na cama. É o do chándal, o que leva a chaqueta do chándal. Sí, non ten fallo. É grande leva a chaqueta do chándal. Ese é o que teñen que coller. Venga, se non está na cama, pois non está na cama. Ven aí. O que leva a chaqueta do chándal. Dispárenlle ao que leva a chaqueta do chándal. Dios, canto vos quero, Dalle, Como está cuturro hoxe, tamén, Pero canto vos quero, Tanto Dios nos mío. quere, e nós a usted tamén, hombre, tranquilo. Home. Dios, de verdad, esta chaqueta levou no presidente Hugo Chávez. Bueno, Quero que a poña. Quero regalar. no, pero non podo... Pa ti. No, home, non podo aceptar. Pa ti. Bueno, xa Jardua. No, isto non é bolivariano. No, pero Que a xa... poña. Pero, a ver, presidente, haberá que pasarle unha agua, porque aquí súdase moito, se ainda fora Groenlandia, non, pero aquí... Cheira, parece que puxo un jabalí, isto hai que lavalo, hai que pasarlle un auga. Eso é contrarrevolucionario. Que a poña. Deítese dunha maldita vez, me cago en la mar que dá máis voltas. Dixolle unha cousa, pola mañá usted está sin bigote, Oh. Don't move. Don't move. Hace 2 minutos da noite volvemos nun solo anuncio, un solo anuncio. Segundos.